goleada da Sociedade Deportiva Compostela diante do Porriño. O certo é que destes partidos que estades sacando, pois saída en tromba, marcades 2 goles con moita facilidade, estades nun gran momento. Sí, penso que por rivais vir a San Lázaro é complicado, non? Porque un campo grande, que está ben a herba, que se rega, que o balón vai rápido. E, bueno, eu creo que os equipos sufren, non? Sempre temos esa idea de sair forte para que aos equipos se lle faga máis costa arriba o partido. E, bueno, se podíamos ir ao descanso cun 3-0 que xa facilitou as cousas. Cun xogador que ao principio de temporada non o víamos marcando con tanta facilidade, pero que Aitami xa vai con 17 goles, que non está nada mal. Non, non está nada mal. Eu penso que cando chegou lle costou un pouco adaptarse, viña dun filial, pero bueno, agora está traballando moi ben. E creo que é na liña que ten que seguir, non? Pero bueno, eu destaco a él e a todo o plantel, non? Creo que somos 20 xogadores xóvenes que temos ambición e se seguimos así, pois vamos dar alegrías. A vosa media de idade tamén vos vai facer chegar o treito final en teoría frescos físicamente, sodes dos equipos de arriba o que tedes a media de idade máis baixa. Sí, eso é a idea que ten o club, que ten o director deportivo Castiñeiras e o míster, non? Eu penso que a xuventude ten unhas cousas boas, pero tamén ten outras malas, non? Esa falta de experiencia. É verdade que os que estamos do ano pasado xa temos un ano de experiencia neste equipo, eso eu penso que se nota, non? Para un xogador como a ti, 20 poucos, que sexas o, non sei se decir, o avó prácticamente do vestiario. Bueno, hai 4 ou 5 xogadores máis